Conforme establecemos, no nuestro método, leemos primero la oración. Jo rétor ten eudaimonian tois politais fainei. A continuación analizamos en detalle cada uno de los elementos de la frase. E así quedanos jo, artículo nominativo singular, rétor, en sustantivo, en nominativo masculino singular, un tema en líquida, de rétor retoros, orador, ten, artículo en femenino singular, acusativo, eudaimonian, sustantivo, en acusativo femenino singular tamén, de eudaimonia, eudaimonías, é un nome femenino da primeira, felicidade, tois, artículo dativo masculino plural, politais, é un sustantivo tamén da primeira declinación masculina, de polites politu, e vai en dativo masculino plural, significa cidadá. E finalmente ven o verbo faine, que é unha terceira persoa do singular do presente de indicativo activo, do verbo faino, que significa mostrar ou revelar. A continuación formamos os sintagmas e decidimos a súa función segundo as regras sintácticas de concordancia e valores dos casos. O primer sintagma, un sintagma nominal, sería jo rétor. Sería o suxeito, porque vai en nominativo. Sería o orador. Ten eudaimonian, tamén é un sintagma nominal. E vai en acusativo, polo tanto, é candidato a ser o complemento directo, a felicidade. Tois politais é un sintagma nominal tamén, en dativo. E parece, ten todo o aspecto de un complemento indirecto, aos cidadáns. E o verbo é faine, verbo revela. Como é un verbo transitivo, necesita complemento directo. E ten eudaimonian, sería sin lugar a dúbida, o complemento directo da oración. A oración quedaría, por tanto, o orador revela a felicidade aos cidadáns.